Que treman os que cobardemente agochados no seu poeirento castelo tiran dos fíos deste odioso complot. Que trema ese infame Comodoro Haddock. Que trema... Infame serás ti, cara de pataca. Non son tan mala persoa como a ti, especie de vendedor de guano. Acabo de recibir un telegrama de Tintín no que se burla das nosas acusacións en termos insultantes. Pero son un home razoable e o único que quero é aclarar este asunto. Por iso convido o Comodoro Haddock e os seus amigos a que se veñan explicar lealmente aquí, a Tapiocápolis, comprometéndome formalmente a concederlles un salvoconducto. Para min só conta unha cousa: a busca da verdade. A conferencia rematou. Imos ver que pasou. Non creo que quede nada deles. Pantera Puma. Misión cumprida, asunto rematado. ¡Alcázar! Xa era hora de que apareceras. Onde te fuches lucir desta vez? Prometíchesme un palacio en Tapiocápolis e todo que o señor me pode ofrecer é unha noxenta cabana chea de cochinillas e cascudas. Eses tipos de aí son amigos teus. Ben, moi ben. Prepáralles unha cabana. Interrompemos as nosas emisións para transmitir unha mensaxe moi importante do General Tapioca.